moitas grazas a todos por estar aquí e moitas grazas por facer posible que esta celebración continue sendo, ano tras ano, unha data sinalada no calendario. Tamén queremos agradecer de maneira especial a presenza e apoio das autoridades, a conselleira do Mar, Rosa Quintana, o secretario xeral do Mar, Juan Carlos Maneiro, a directora xeral de Comercio, Sol Vázquez, concelleiros da Corporación Municipal, o deputado provincial, Javier Dios, e tamén, por suposto, aos representantes de asociacións empresariais da provincia e da comarca. Como sabedes, Engrobes é unha agrupación de empresarios unidos para defender de modo conxunto os seus intereses e ter así un maior peso específico á hora de participar nas determinacións que realmente lles afectan. Con ese obxectivo naceu e con el continúa loitando ano tras ano, cuns valores que promoven non só o desenvolvemento e a prosperidade, senón tamén a unidade, a integración e o esforzo. A súa esencia pode resumirse en 4 piares fundamentais: promover e defender a unidade e integración empresarial, propiciar o desenvolvemento comercial e empresarial de Ogrove, defender os intereses e as iniciativas empresariais e propiciar o desenvolvemento económico da comarca. Paso a dar lectura da acta. Acta da reunión da Xunta Directiva da Asociación de Empresarios Grovenses de Bens e Servicios en Grobes, celebrada en Ogrove a luns 19 de outubro de 2015. En Ogrove a 19 de outubro de 2015, sendo as 21:30 horas en segunda convocatoria, reúnese a Xunta Directiva de Engrobes, acordou entregar o Grove de Ouro fallouse a favor da empresa Tenaixe Proboté S.I. pola súa vinculación co Grove dende que se instalara a primeira planta conserveira en 1904, especializándose na conserva de peixe e mariscos de calidade, convertíndose nunha das empresas máis importantes da localidade e motor económico do Grove, con unha gran vinculación socioeconómica. O Grove de Prata fallouse a favor de Dona María de los Ángeles Caneda Otero, pola súa labor profesional ao fronte do establecemento Electrón. Don Joaquín Rodríguez Aguiño, pola súa labor profesional ao fronte do establecemento Ferretería Quinito. E don Marcelino Buceta Pérez, pola súa labor profesional ao fronte do establecemento Prefabricados Dena. Todos eles, pola súa dilatada traxectoria profesional, sendo un dos establecementos máis recoñecidos do tecido comercial local e a súa implicación nos diferentes proxectos comerciais do Grove. Cedolle agora a palabra, como non podía ser de outro xeito, ao presidente de Engrobes, don José Besada. Autoridades, socias y socios de Engrobes, amigos y amigas de la asociación. Buenas noches y bienvenidos a nuestra cena anual y a la entrega de los premios Grove de Oro y Grove de Plata. Nuestra asociación se viste hoy de gala para rendir homenaje a personas, proyectos y empresas conocidas y reconocidos del tejido empresarial local, y que durante años han contribuido a generar empleo y riqueza de nuestro concello, y ese es el objetivo de los premios que Engrobes concede cada año y que pretenden ser un reconocimiento a la labor de los premiados, pero también un estímulo para el resto de las empresas de nuestro concello. Quiero agradecer también a los muchos empresarios, principalmente autónomos, que han hecho grandes esfuerzos estos años para superar la crisis. Se han reinventado y han sobrevivido, aunque con dificultades. Una de las épocas económicas más complicadas. Lorenzo Blanco, de Tenaixe Proboté, Marcelino Buceta y Joaquín Rodríguez, mi más sincera enhorabuena, a todos mis mayores respetos por vuestra trayectoria. Sois más que un ejemplo para todos nosotros. Ya solo me queda desearles que disfruten de esta gran noche y de esta gran velada. Muchas gracias a todos. Muchas gracias, presidente.
Momento agora para escoitar a Emma Torres, alcaldesa en funcións do Concello de Ourobe. Estimada conselleira, director xeral, secretaria xeral, diputado provincial, concelleira de Sanidade, de Servicios Sociais, galardonados, amigos e amigas, presidente de Engrobes. En primeiro lugar, quero transmitir as desculpas do alcalde por non poder estar aquí, que transmite, por suposto, a Engrobes e a todos os asociados a máis sincera noraboa polos éxitos acadados ao largo do ano e polo traballo realizado que pon a Ourobe nunha posición de moito futuro á hora de falar de comercio. Vaya por diante que desde as responsabilidades que nos tocan desde o Concello de Ourobe queremos lanzar unha mensaxe moi positiva de cara ás oportunidades que supón logo de pasar esta difícil etapa debido á crise económica e outros factores vinculados aos cambios de tendencias e demais, e as posibilidades que se presentan no futuro, posibilidades que, por suposto, pasan por unha clara colaboración das institucións públicas con entidades como é Engrobes, unha entidade que agrupa a uns comerciantes que teñen as ideas claras, que teñen posibilidades e que seguramente, se vamos da man e podemos traballar xuntos, poderemos poñer en práctica. Temos clarísimo desde o Concello que nada é posible se non é así, se non existe esa colaboración e se non conseguimos artellar ou poñer en marcha medidas, instrumentos, ideas que poidan facernos sair adiante e conseguir que o comercio local recupere a súa presencia e recupere, por decirlo de outra forma, a necesaria colaboración cidadá e a necesaria colaboración entre empresariado e goberno local. Quedamos a vosa disposición, por suposto, para todos os plans que teñades. Damos vos as noraboas polas iniciativas que levades a cabo con moito esforzo, nos consta, e con moito tesón. Damos noraboa especialmente, por suposto, a directiva, pero a todos os asociados. E unha vez máis, agardamos que todos os anos poidamos reunirnos aquí e cada ano con mellores novas con respecto á situación do comercio local. Moitas gracias. Moitas grazas a Emma Torres polas súas palabras. Como saben, son dous os premios os que entregamos esta noite. Dous tipos de premio, o Grove de Ouro e o Grove de Prata. O Grove de Ouro é un galardón que a asociación outorga ás entidades, empresas ou persoas que teñen unha importante vinculación co desenvolvemento da vila. En anteriores edicións, os galardoados foron Conservas Selectas de Galicia, a Deputación de Pontevedra, a Migrove, o Banco Pastor, Caixa Nova ou a Consellería de Innovación e Industria da Xunta de Galicia. Na última edición, a premiada foi a Consellería do Mar. O Grove de Prata entrégase aos socios e socias que se xubilan neste ano, converténdose así nunha pequena homenaxe da asociación ás súas actividades profesionais. Ambos galardóns, polo tanto, pretenden ser un recoñecemento ao labor e á trayectoria dos premiados, pero tamén un estímulo para o resto das empresas do Grove. Se cadra, un espello no que mirarse e unha esperanza nestes tempos. Polo tanto, facemos entrega dos premios. Comezamos co Grove de Prata a don Joaquín Rodríguez Aguiño. Entrega o premio dona Rosa Quintana. I've got someone who needs me, someone I've needed so long. For once I'm afraid I can go where life leads me, and somehow I know I'll be strong. For once I can touch what my heart used to dream of long before I knew. Seguimos co Grove de Prata a don Marcelino Buceta Pérez. Entrega o premio dona Sol Vázquez.
2015, que en Grobes entrega a Tenaixe Proboté. Máis de 100 anos de historia ten esta empresa, que leva no noso concello dende 1904, sabendo adaptarse aos novos tempos e garantíndose un gran futuro no seu sector, pero sempre conservando a súa identidade. Unha identidade que traspasou fronteiras e que con ela converteu o nome do Grove nun dos símbolos e a marca da súa promoción. Pero tamén recibe este recoñecemento por ser un dos motores económicos de maior arraigo no noso concello e pola súa implicación na vida diaria de moitos grovenses. Vemos agora un pequeno vídeo que fai un breve repaso de todos estes anos. deste Premio Grove de Ouro 2015. Recolle don Lorenzo Blanco, entregan dona Emma Torres e don José Besada. Just a jackknife has met his deer and keeps it way out of sight. When a shark bites, well, that's too
a Engrobes este reconocimiento, un reconocimiento que agradecemos de todo corazón a una empresa de 111 años involucrada en todas las actividades de Ogrobe desde todo este tiempo. Es evidente que inmediatamente hay que compartir este reconocimiento con todas esas personas que habéis visto ahora aquí en el Grove, a xente do Grove, que yo digo, que ha trabajado de generación en generación durante todos estos años por el bien de una compañía que ha sabido mantenerse a pesar de las grandes dificultades que tenemos en este momento. Personalmente he compartido con todas estas personas 45 años, que son los que yo llevo dedicado a esta compañía, a través de la cual he podido conocer a todas las personas que fueron mis maestros en aquel momento, pues no solamente don Eugenio Liguá, que fue mi primer jefe, sino pues gentes de aquí de Ogrobe, Serafín Romero, el señor Caneda, Pepe Obó, la señora Maruja, tantas y tantas personas que yo llevo en mi recuerdo y en mi corazón y que me han enseñado todo lo que sé en esta vida, ¿no? Por lo tanto, de nuevo, agradeceros este reconocimiento y prometeros que vamos a continuar, yo no sé si otros 111 años, pero trataremos de hacerlo así. Muchas gracias. Para pechar, convidamos agora a conselleira do Mar, dona Rosa Quintana, a dicir unhas palabras. Señor presidente de Engrobes, autoridades, socios e socias de Engrobes, galardoados, moi boas noites. Vaya por diante as miñas disculpas. As miñas disculpas porque todos aqueles que me conocen saben que suelo ser unha persoa que cumplo co que digo, e a verdade é que o ano pasado tuve a honra de que me concederades o Grove de Ouro e non puden estar aquí. A verdade é que estaba en Cabo Verde e o avión me fixo imposible chegar a compartir con vos. E non hai día, desde aquel día, que non lamente tanto ter vido o Grove. O Grove é unha zona, un país, unha paisaxe, unha terra na que me sinto moi acollida, ca que me unen moitas cousas e a que sempre quero volver. E por iso quería que estas primeiras palabras foran para pedir, de verdade, de corazón, disculpas e darvos as gracias por ese recoñecemento que o ano pasado me fixestes. Nestes momentos creo que é un momento de recoñecemento e de felicitación, de recoñecemento a Engrobes, porque a verdade é que cos tempos que están, ter unha asociación que é quen de organizar ano tras ano esta reunión, esta xuntanza, pero de manter vivo durante todo o ano o espírito dos emprendedores. E é tan generosa, casi como San Martín, ese santo que dá o nome a este pueblo, ese santo que di a lenda que quixo compartir a súa capa con un pobre que non tiña ninguna, e a verdade é que todos os do Grove debestes de recoller un pouco dese San Martín e todos sodes así de generosos. E generoso é Engrobes cando, como digo, ano tras ano lle recoñece a todas aquelas persoas que entregan a súa vida para traballar por os demais, como foi este ano o caso de Marcelino e de Joaquín, dúas persoas que chegan á súa idade de xubilación, pero que teñen feito moito por este pueblo. Eu espero e desexo que este merecido premio que hoxe se vos entrega vos axude a compartir unha vida aínda moi chea de felicidade aquí no Grove. E tamén, que vos vou a decir, para Lorenzo, Tennessee Pregoté, unha empresa ligada ao Grove, 111 anos traballando para desenvolver proxectos empresariais aquí e que Engrobes quere recoñecer con esa medalla de ouro. Amigas e amigos, como vos digo, San Martín debeu influir moito na xente do Grove,
porque creo que sodes o pueblo que merece que se lle recoñeza con esas palabras do noso himno como os vos e xenerosos. Sempre, sempre, vos e xenerosos, ao Grove volverei sempre. Mais nada, moitas gracias. Everyone's in love, up lazy river, up lazy river, me.